É un proxecto que basicamente pretende recoller toda a memoria e todo o patrimonio marítimo das persoas relacionadas co mundo do mar, non? Sobre todo tamén contando con esas persoas, non? Cos colectivos tanto de redeiras como de pescadores como de armadores do Concello da Guarda, non? Así descubriron estes tesouros vivos, estes homes e mulleres que tiveron a xenerosidade de compartir os seus coñecementos, as súas experiencias. Eu, daquela, con 6 homes máis, 7 homes máis, 8, fomos a Marruecos, donde os barcos que andaban a merluza, coas redes da merluza, dice que viñan langostas, a veces enganchadas. Unha cantidad de langostas se descubriu bárbara. Que naquela primeira marea aquí se ganaban 5.000 pesetas, 8 días de mar, en Portugal. E daquela foi a leche. Xa unhas 70.000 pesetas cada mariñeiro, cando aquí se ganaban 5.000. E isto é como un caixe, de bolillos. A corda de cáñamo, que agora isto xa non se utiliza, non? Nin as cortizas, isto é un tesoro. Pois esta rede ten sobre uns 100 anos, non sabemos exactamente, pero máis ou menos. En total entrevistamos a 23 persoas de dos distintos ámbitos. Entre eles son redeiras, argaceiras, marisqueo a pé, palangreiros, pesca artesanal, pesca de altura, carpintería de ribeira. Son auténticas enciclopedias, cada un deles por separado. Son libros vivos. A cantidade de anécdotas, a cantidade de experiencias e sobre todo o saber popular que en moitos casos non teñen un aprendizaxe científico, sino que eles foron aprendendo oficio a base de golpe tras golpe tras golpe. E todo ese saber recollese en varios soportes. O proxecto plasmouse nun documental, nunha páxina web e tamén nun libro onde se recolle todo o traballo que ao longo dun ano un equipo de Ponte nas Ondas foi facendo no Concello da Guarda, non? Quero lanzar desde aquí unha aperta moi calurosa para toda a familia de Antonio, que por desgracia xa non está con nós, pero que de seguro que sigue remando e cantando a la donde esté. Cantando, remando e rindo, porque así viven estes homes e mulleres de mar. O rir é precioso, o rir é bonito, sí, o rir é precioso. Toda persona debe rir, toda persona que tiña mal encarada, un mal asunto, por mala vida se un pouco a vida se espera.